vergüenza. Fate foto, Ferreiro, que non sei como María Ferreiro? É de Ferreiro, os 81 anos, quen foi? Como foi? Xa do. Amorín Fernández, quen cara foi? Ah, non, é Manuel, don Manuel. Don Manuel. Amorín. Amorín Fernández. Hermana Rosalía, María y Mercedes. Ah. Miña tía, despois non pode facer nada. Empezando por entre o que ve pouco. Que agora co vértigo, que en un momento dado, pois se non leva a vara, tamén se pode caer. Miña nai, pois a situación, pois é que hai aí tumbada todo o día, necesita que lle fagan todo. Da ciudad reciben moita mellor atención do que se recibe aquí. O mismo ter que baixar en Trimo, que son 8 kilómetros, a que lle poñan unha inyección. Se eu agora mismo non me houberan jubilado e non me hubiera habido para aquí, non poderían estar solas. Porque están desprotegidas totalmente. Primeiro, aquí arriba, pues mira, en todo o que é o pueblo, aquí arriba estamos nós solos. Digamos, desde a carretera para arriba, hai dous veciños, pero como se non existieran, porque en cada casa hai un e non se ven, o sea que non... Non vexo xente, non teño con quen falar, eu non saio da miña casa, non ando por aí, ao contiño ni a nada, sou moito da miña casa. Ás veces, como non me van a escampar, ás veces morro a persona, se non me vai entender, morre a terra, non son sabedora. Así a vida é triste. Nosa vida foi triste, traballar como negros, e vir sen nada. A miña familia está toda en Francia, e quero que vayan para lá, que lá teño familia, está médicos, teño unha familia, pero non quero para lá, porque se morro non me traen para aquí. Non quero para lá, e eles tamén non ven, porque claro, seus homens son franceses e queren estar por lá. Eu quero morrer aí para ir para o meu marido para a pansión. Eu quero morrer aí que Pirene, por iso non quero sair. E non podo deixar que me doi o corazón. E o meu marido foi traballar para aquelas casillas aos indios por o goberno e levaban os obreros Quili, en Caracas. Ganamos moito e eu estaba nunha conserjería, limpaba os apartamentos todos, daba as chaves dos apartamentos e de todo. E pagamos, ganamos moito, perdémoslo todo. Aquí era o que había, millo e patata, e centeno, para o pan. Ora botase algo de patacas, ainda se bota todo o mundo que máis já comeu, nos ven botando ao mellor 50 kilos de patatas, ou a maior parte, algún ao mellor igual bota así, pero moi pouco. Agora já se bota moi pouquiño porque non hai xente, non... Ademais somos todos vellos. A ver, eu teño 64 anos, son o home máis vello do pueblo. Xa non hai moi pouca xente. A xente nova, aquí non pode parar que non ten nada que facer. Ten que escapar toda de cara a Vigo, Ourense, de cara onde se pode ganar a vida, porque aquí, isto aquí agora nada, non? Home, para nós que estamos acostumbrados a isto é o mellor do mundo. Pero bueno, isto vale pouco. Isto é ruín. Non, aquí o único que ten boque é moi sano porque non hai
polución ninguna, non hai fábricas, non hai nada que poida contaminar nada. E agradanos isto porque criámonos aquí. Ele, por desgracia, estuvo, ou por sorte, estuve en Francia 42 anos e eu iba ás veces de vacacións. Eu estuve alá tamén 11 meses. E despois vin, estuve sempre porque a mamá era maior e os nenos estaban a estudiar e ele estaba lá e cando se jubilou eu. Isto xa ve como é. Agora emigran, van para Ourense ou para onde... Pero entón iban para o estranxeiro e eles iban moito para... E de aquí foi todo o mundo, todos os homens foron para Francia. Eu estou aquí encantada. Os fillos non queren me levar para lá para onde eles, para Ourense, pero eu encontro-me ben aquí, eu nas capitales non estou ben, já estou ben, pero non estou mellor aquí, estou aquí. De aquí a, botemos 15 ou 20 anos, todo de silvas. Xa estamos os maiores, morremos, e os novos virán de vacacións. Agora, por exemplo, dentro de nada ven moita xente de vacacións, pero ven e avance porque ten as súas vidas. E isto queda, non o sei, eu non o vexo, pero o que o vexa, sábese que isto, estes pueblos vanse, acábanse.